tal, como andades? Saudos a toda a xente que está xa aquí no Recuncho Gamer Podcast capítulo 93. Hoxe capítulo un pouco máis distinto porque imos estar un pouco máis tocando a actualidade máis que outras veces. De todas formas, saudos a toda a xente que está xa chegando na canle de Recuncho Gamer no Twitch, twitch.tv/RecunchoGamer, ou os que nos tedes vendo, neste caso, pois xa un pouco máis inmediatamente esta retransmisión no YouTube, Spotify e iVox. No iVox, se non nos vedes é normal porque isto é cousa auditiva só. Hoxe, pois mira, teño aquí un mando. Este é un mando novo que se presentou. Ten aquí un botón que se chama C, así que vou dar aquí o botón C a ver que pasa. C. Aí está, moi boa, Joan Amil. Moi boa, Diego Gordillo. Que tal? Que tal? Vaya día onte, non? Vaya día onte, vaya. Tiñesme que ver a mí no traballo, ali conectado, véndote a ti facer o directo da Switch, mentres o persoal de limpeza estaba pedándome na porta dicindo que vas a ir, que temos que limpar. Sí, pois he ido a molestar o do lado. Ah, non, que do lado tamén andaba. Bueno, en fin. Sí, efectivamente. Pero ainda non coñecía Recuncho Gamer. Para Susana. Pues, non coñecía, pero xa coñece. De feito, acabo de lle mandar agora mesmo a ligazón ao Twitch por se querer conectarse. Entón, se nos está vendo, Xosema, un saúdo. Bueno, quen sin que non está vendo, por exemplo, xente como Farún. E nada, rápidamente, antes de meternos en fariña, xa sabedes que o podcast Recuncho Gamer Podcast chega cada semana gracias a xente de Alita. Xa sabedes que a familia de tendas de banda deseñada que tedes en Santiago e na Coruña, pero como se estades vendo isto seguramente tedes internet, pois tamén tedes alitacomics.com. Se queredes pasear e visitar as tendas que están moi chulas, pois tedes na Coruña a que está en Avenida Fisterra número 99 e a que tedes en Rúa Panadeiras número 49. E en Santiago, sabes a dirección, John? En Santiago está na Rúa Nova de Abaixo número 2. Como a Switch 2. Se non, pois paras alguén por a Rúa Nova de Abaixo e preguntas, que seguro que sabe. Non, aparte é moi visible que a tenda que teñen na Rúa Nova de Abaixo mola moito, que teñen un Iron Man xigante na porta. Está moi chulo. Pois mira que as outras están chulas, que coñezo máis as outras dos. Bueno, tienes todas son o conquerdo as tendas da vida, pero bueno, sempre se estades no YouTube ou Spotify que vos na ligazón o link á páxina, así xa se non pedides e deixa directo para a tenda. De link falaremos hoxe no Recuncho Gamer. De que? De link falaremos hoxe no Recuncho Gamer. Ah, pode ser. O que sí, primeiro, veña, vamos a ir un momento á preactualidade que nos leva por... A ver, a cousa, hai actualidade, obviamente, este capítulo vai ser todo pura actualidade, pero sí que había unha cousa, como fixen a brincadeira para darche paso xa co do botón C do mando, perdín a outra oportunidade que tiña que hoxe vamos a falar do evento principal de onte, que foi que saiu o Croc Remaster. O Croc, o xogo plataformas do ano 97 que estaba en PlayStation, Saturn e unha consola máis, pois acaba de recibir remaster na mellor data que podían escoller, así que, bueno, podías ser peor, pero bueno, que está o Croc Remaster polo mismo equipo que fixo original, a remasterización, creo que Argonaut se chaman. Bueno, pues como curiosidade, igual que estamos tendo este revival de xogos de plataformas que xa veu Spyro, Crash Bandicoot fai uns aniños, tamén Clonoa, o Tombi tamén, creo, o sea que está volvendo todo. Tombi non controlas. Non. Bueno, non te preocupes, pa iso xa o 14 de maio no podcast de Na Fin de Show, pero de momento Na Fin de Show, que bo podcast na Fin de Show que podemos escutar na plataforma agalegaudio.gar, Sí, efectivamente, porque é outra cousa que fixo xente onte, se xogar o Croc mentre escoitaba o Na Fin de Xogo de onte que falamos do Silent Hill con Ramón Méndez. Xa falei con el, dixen, xa ten mala sorte Nintendo que xusto vayan a anunciar isto o día que temos podcast, pero bueno, en fin, cosas que tal. Lembrade que en Galegaudio te deixa 10 capítulos e xa avanzo que a semana que ven e dester un programa, creo que é moito. Ojo, estou moi satisfeito con como están quedando os programas. Eu xa les escoiten e gusten, pero a semana que ven vamos a facer un repaso pola vida dos xogos musicais, principalmente nos que nos piden tocar instrumentos, nos levará a puntos como falar coa xente que andaba detrás do Galeoque.
sea, que vamos a falar con de producers detrás de todo isto. Non sei por que estou facendo esta mezcolancia de idiomas. E por demais, hoxe temos estrea dunha serie de videoxogos na plataforma de Netflix, que é Devil May Cry, e chega con subtítulos en galego. Así que anotamos outra que temos disponible con lendas en galego, que a outra vez non dixemos que Arcane tamén ten, que non o comentamos cando fixemos o capítulo de videoxogos. En galego RAC, porque en galego de Portugal e do Brasil iso xa é bastante máis común. Máis común, si non sei se é o caso neste caso. Digo dobraxe, por exemplo, pero bueno. Dobraxe non sei, non controlo ben. Eu son máis de versión original destas cousas, tamén che digo. Chegamos a comentar falando de series de videoxogos. Sí, falaches de Sonic Boom en galego, sí, no outro podcast. Sí, recuperamos outro día, que éramos moi influencers. Sí. E por último xa, para meteros, lembrar que se vos pilla Carballo Preto esta fin de semana, venres e sábado, tedes o Atlantic Games Conference. Non hai entradas para ver as palestras e demais, pero sí que tedes unha zona con indies e demais que se poden ver. De feito, estou buscando aquí se na web teño o plano, pero bueno, non vexo aquí o plano agora mesmo, pero sí que había como 20 postos, iban a estar Bijuda, por exemplo, do Superboard en GP, están os de Underdevs, co Gelatina tiene hambre, en fin, que había xente aí presentando xogos, os de Bucket Force, creo que o Checkout tamén, o sea que hai bastante xogo interesante, así que se vos pilla preto, pois ides coñecer bastante videoxogo feito en Galicia. Que na zona de videoxogos indie, eu creo que sería boa idea por tamén aproveitar tamén o mesmo espazo para vender tamén pantalóns destes que teñen esta tea azul así forte. Así sería a zona de indies e vaqueiros. E que sei como convence a entonación dunha frase cando vai rematar en desastre. Bueno, está ben, saben xogado, que pasa que tal. Eu os 2 días que preguntan por aquí. Temos palestras de xente de Galicia como Ramón Méndez Alba Calvo, que están na fin de xogo xa está. E tamén Ana Aboal, veloso, sempre lle cambio o apelido. Ana Aboal, que amiga da Canley. E nada máis. Non teño, direito a verdade, non teño sintonía. Vou improvisar aquí con unha que usei ontem noutros menesteres para irnos ao tema Switch. Sí, imos con enerxía porque igual a enerxía transformase. A enerxía ni se crea se destrue, eso se transforma. Pois iso, onte a iso das 3 hora de Galicia, mentres Jorge Mira non digo o contrario, pois tivemos a presentación da Switch 2 nas distintas canles de Nintendo. Pudémosla seguir desde Reconcho Gamer. Se non a biche, se queredes verla outra vez de fresco, pois tededo tamén na canle de Reconcho Gamer, por se queredes verla así comentada en galego con un momento pitoniso. Se vos parece, os que estades escoitando o podcast non tedes moita opción. O que vamos a facer é intentar facer un pouco a orde de cousas que se presentaron un pouco na forma de presentación e logo as cousas que se souberon despois. Si que igual che pido se queres un titular ou unha sensación primeira do evento de onte, John. O titular é que está a cosa moi mala. Estamos friendo os huevos con saliva. Que non me dá o diñeiro, Moni, que é todo moi caro. O meu titular é que se están pasando moitísimo co tema do prezo. Sería o que eu máis destacaría de todo. Que é unha cousa que vai pasar máis, que é que o titular, ao final, que queda non é da presentación, senón do que pasou fora da presentación. Eu creo que a presentación foi boa, o problema foi o que non foi na presentación. Boa noite, Marcenitos. A presentación foi boa, mas ollo, comezaron dicindo que a Switch 2 non era unha Switch 1 mellorada, senón que era outra cousa para non cometer os erros da Wii U. Dixeron, é unha consola completamente nova e tal e cual. Pero a mí pareceme que están facendo mal. Están facendo demasiado modelo PlayStation Xbox, centrándose demasiado na potencia da consola e menos nos xogos, que é o que Nintendo destaca.
Eu non o notei tanto así, se digo a verdade. Pensei que iban a aparecer menos xogos. Parecen que aparecen xogos. Sí que é certo que houve certos momentos que estiven falando de moito de xogos de fai 4 ou 5 anos. Eso houve tempo, pero bueno. Pero se parece que imos ir xa seguindo un pouco a orde de cosas que se presentaron. Eu creo que a presentación comezou un pouco, bueno, na liña que podemos pegar cun xogo que xa estaba estamos con el no radar, que era o Mario Kart, vou chamarlo, o Mario Kart World, finalmente chama Mario Kart World, que nos deixa entre varias cousas, pois que estamos falando Mario Kart que aumenta o número de xogadores a 24, entra nun modelo de mundo aberto híbrido, digamos, porque creo que sí que vai haber, seguindo habendo circuitos per se, pero que logo están todos interconectados neso, nun mapa máis amplo e que se pode explorar tamén para facer cousas. Eu creo que son as dúas cousas principais que nos deixa de titular eso o Mario Kart. Estou moito co titular hoxe. Que te chamou a atención deste xogo? A ver, estaba claro que Nintendo tiña que buscar algunha cousa nova para este xogo. Non podía ser un Mario Kart o uso, non, como case todos os Mario Karts. Tiña que ter algunha cousa que fose diferencial, non? Tiña que ser un pouco como Double Dash, que tiña esta xogabilidade dos personaxes. Tiña que buscar algo novo. E ese algo novo que buscaron foi o de facelo mundo aberto. E pareceme boa idea. Sinceramente non acabo de velo ben porque non teño experiencia con estes xogos. Sí, agora falo disso. Mas parece interesante o concepto. E meteron a vaca como personaxe xogable. No, sobre unha moto que é unha radio e vai encima dun poste da luz. Isto é Galicia. Sí. Faltou yo colchón para separar os máis cosas raras. Henry Cavill agora mesmo está encantadísimo. Sí. Pero iso para que non saiba, Henry Cavill, o actor de Superman, estivo na Coruña comprando vacas hai pouco. Pero isto toda a raíz que mencionamos no Recuncho Gamer fai 2 semanas. Isto explicámoslo no anterior. Isto está sendo xa moi serializado este podcast. Saiu nese podcast? Non, pois iso. Bueno, pero non saiu, non conta. A nivel de circuitos e demais, pois iso, ao final vexo cousas recoñecibles, como ese circuito que xon aí un pouco co que facían 8 de ir, bueno, a antigravedade e demais. Sí que son estradas polo xeral máis amplas, porque claro, teñen que entrar 24, eso tamén. E hai unha serie de movimentos novos tamén, como iso que ir batendo non, como correndo polas paredes e logo volvendo, ou eso, facendo o grinding este, de ir sobre cables, postes e demais. Pareceme curioso, por exemplo, do modo GP, que o modo GP son 4 carreiras, pero agora, iso, como comentamos, como estamos nun mundo interconectado, pois tes que ir ao rematar unha carreira, tes que ir para outro circuito. Entón, a ver como está, como concepto, como premisa, pareceme curioso. Veremos, a ver, eu non estou todas comigo, Eu vexolle que creo que teño unha idea máis pechada. Non sendo moi fan dos xogos de mundo aberto de conducción, como para xogos de competición máis pechada. Quero dicir, eu Forza Horizon 5 disfruto moito o que sería, espérate, me están chamando ya Estela agora, o que sería o modo de o modo eliminador e demais. Pero é certo que como carreiras de circuito pechados non queda un pouco fora neste tipo de xogos de mundo aberto. En cambio eu creo que isto vai ter circuitos pechados ben pensados, como cualquier outro Mario, pero logo ten esta parte máis aberta. O sea, eu aí de momento sí que dou bastante crédito ao que poden sacar de aquí. Agradezo que haxa unha renovación, non? No, claro. Mario. E máis alá de que isto xa vai dar unha cousa que teñan moi malos Mario, que é o modo dun xogador que podes facer algo máis. Porque meterte só GPS contra reloxos, pois... Claro, sí. As miñas dúbidas non son tanto comigo ou co gamer medio, senón con esa xente que usa Mario Kart de maneira máis ocasional, máis, pois... Veñen xente a miña casa, vamos xogar o Mario Kart. Será tan friendly para a xente que non está feita os videoxogos este Mario Kart como o anterior? Eu creo que vai seguir tendo circuitos para xogar por circuitos, partidar e tal. De momento, claro, aquí se nos emplazou a un directo que será o 17 de abril para ter máis información sobre o xogo.
pero iso, lanza o mesmo día que sale o mesmo día que a Nintendo Switch, que vai ser o 5 de xuño, xa adiantamos. 17 ás 3 hora galega, 2 hora que nos correspondería por fuso horario, a pesar do que diga certo científico. Era ao revés, que non sei que científico ese. Bueno, en fin, non sei, eu que o xogo en sí, ben, hai que dicir que este xogo vai ser o que van usar Nintendo tamén como xogo que acompañará a consola no lanzamento. Haberá pack de consola só e logo de consola con Mario Kart. Co cal, bueno, pois seguramente bueno, xa falaremos do tema precios, pero bueno, neste caso no Mario Kart non me preocupa tanto nese aspecto porque seguramente moita xente veña xa ca Switch con este xogo. Pero bueno, isto nos levará logo a máis cosas, pero bueno, basicamente que os xogos están caros é unha cosa que xa flota no aire, tedes tan presente que logo entramos niso máis concreto. Sí, mas sí. Tú pensas que a xente que ten a Switch 1 con Mario Kart 8 vai querer comprar a Switch 2 con Mario Kart World? Pois é que eu entendo a xogada de Nintendo, ou seja, eu digo, vai vender máis que se saco un Mario Kart novo ou se saco un Mario 3D novo, que ao final fan outra cousa parecida pero non é Mario. E eu creo que a xogada é esta, porque polas cifras que teñen da Switch, o xogo máis vendido da Switch é o Mario Kart, e aparte ben. E aparte creo que sí que hai unha aposta aquí por ver como funciona o online novo, porque obviamente aquí estamos falando dun online máis exixente, tamén cas cousas que vimos falar do chat e todo isto. Entón, bueno, pois é que eu creo tamén unha forma de dicir a Nintendo que vamos a apostar un pouco máis polos xogos como servizo, se que chamar un pouco, porque eu creo que vai un pouco tamén aí o tema de por que este xogo vai ser un pouco máis caro, tamén por iso, por como vai ser este xogo. Pero en fin, eu creo que ten sentido que toda a xente de Mario Kart vai querer pasar, non, pero igual, verá, xente digo, quero circuitos novos porque xa estou cos 96, xa mo sei, algún modo novo a min chama a atención, eu teño curiosidade. Claro, mas eu estou pensando no público casual, e que eu Mario Kart vexo que moitas vendas que tivo foi por público casual, non polo público hardcore gamer. Entón, sí, claro, porque pensa que Mario Kart 8 ao final con todos os circuitos demais, pois tamén botas as contas sai o que sai. Eu non o boto tanto a conta porque como estou no online este expansión tal, non paguei máis, pero pero pensas que este novo Mario Kart non vai ter tamén DLCs por un tubo? Porque personaxes xogables, digo cheo que vai ter moitas. Eso estaría ben saberlo, pero 17 de abril teremos máis datos. Así que se che parece avanzamos, que co que temos sí. Pues, tampouco isto. E despois diso, pois tivemos presentación un pouco máis das características do sistema, que se quere resumilas tío un poquinho do que sabemos. Pois basicamente máis grande te máis potencia. Xa está. Fin. Sí. A min a pantalla, por exemplo, ten un pasiño para diante e outro para atrás. É lixeramente máis grande, 7,9 polgadas contra 7 polgadas do modelo OLED, máis coñecido por la voz de Galicia como Cheirade, e os 6,2 polgadas que ten o modelo normal, o primeiro modelo. Entón, sí que é un aumento de tamaño de pantalla que está moi ben. Tamén o tamaño dos Joy-Con aumenta, son máis cómodos. O almacenamento interno pasa de 32 GB a 256 GB, na miña opinión insuficiente, mas un avance. Os Joy-Cons son magnéticos, conéctanse de maneira magnética, e polo que vin nas reviews o enganche é mellor que o da Switch Bella. A Switch Bella tiña isto de que castañaba un pouco eran como ferreñas dunha pandeireta os Joy-Cons na Switch. Este, polo visto, é robusto, fai class e notase robusto como unha única peza, entón iso está moi ben. Que pasa? A min chamame moito atención as cousas das que non falaron, que é, primeiro, a batería, que a batería sí que é maior, pasa de ter 4.310 miliamperes, son amperes, non? Bueno, que sexa, que tiña o modelo mellorado da Bella,
non original, senón despois que lle meteron unha batería mellor, pasa a ter 5.220. Entón, é maior. Pasa que, como é máis demandante, o que é en horas de autonomía, pasa a ter de entre 4,5 e 9 horas de autonomía que tiña a Switch OLED a entre 2 e 6,5 horas de autonomía. Entón, redúcese sensiblemente a autonomía da batería, e por iso non din nada. E tampouco falaron de... que ia dicir? Mentras deixen puntualizar a pantalla, que, que sexa un momento pequeniño, sí que a pantalla, o sea, é máis grande que a da Steam Deck, que está en 7, é máis que a da, como decías, da Cheirade, que a ROG Ally, que son así as outras consolas portátiles que tamén están en 7 pulgadas, por cal sí que é unha pantalla grande dentro deste tipo de consolas. Tamén os Joy-Cons perden o infravermello, que é unha cousa que non comentan, falan do modo rato novo, que está moi ben, e perdeu o infravermello, o sensor de infravermello que tiña pola parte de abaixo, que non se usaba en prácticamente ningún xogo. Mas iso vai crear problemas de compatibilidade con certos xogos. Ring Fit e Trombone Champ. Sí. Que sei, eu dos que usei. Son moi pouquiños, pero sí, son xogos moi... Trombone Champ é quitar un dos 4 modos de manexar o xogo. Da pantalla dicir que non é OLED, senón LCD, o que mira, falando son tridimensional, o que ven sendo ASMR de videoxogos. A pantalla, iso, que vai en mono, perdón. Mono, en Donkey Kong. Ben, a resolución da pantalla portátil tamén é maior, pasa de 720 a 1080 de resolución, e os FPS tamén pasan de 60 a AT120. Que lembremos que isto de dicir resolución de tanto, FPS tantos, é bonito dicir os máximos, mas realmente se sobes un vexes outros. Ou seja, en modo portátil é ou 720p con ata 60 FPS ou 720p con ata 60 FPS ou 1080 con ata 60 FPS. Xa, se sobes unha cousa, tens que baixar a outra. Xa. Pero bueno, di Marcenitos que tamén que a Steam Deck a OLED é de 7,4, que está dando o dato da LCD. Supoño que sacarán un modelo OLED no futuro. Hai que ver, a ver aquí que fan con todo isto, pero a ver como vai. Tamén lle quitaron compatibilidade no tema das SSDs, só é compatible coas SSD Express, non coas SSD normais. O cal vai crear moitos problemas, porque moitísima xente vai comprar unha micro SD normal e non lle vai valer. Para min iso é un erro. Eu vexo aí que vai haber moita confusión. E logo tamén presentaron dentro disto, bueno, non sei se queres ir cos Joy-Cons que non falamos. Do que lín por aquí de xente que estivo probando hoxe, de xornalistas que foron a París unha proba, é que os magnéticos, todas as dúbidas que puides saber e demais, que bastante tranquilos co tema. Si, é ríxido e non rompe e todo ben. Dicir que o do modo rato, que tú falabas na túa posta que fixeches antes de que ías a ir no directo xente pasando por partes do corpo. Sí, pasou pola man. Pasou pola man. Houbo man. Mas sí que é certo que despois na demostración que houbo posterior con xornalistas e así, os creadores do xogo Drag and Drive, o xogo de básquetbol con cadeiras de rodas, non sei como se chama ese deporte, non sei se ten outro nome específico, esa xente recomendou literalmente usalo sobre as túas propias pernas para ter unha mellor experiencia de xogo. E polo visto no propio xogo tamén hai un aviso que pon que uses os Joy-Cons como ratos en riba das túas propias pernas. Entón, polo visto vai estar moi ben feito. E polo que tamén escuitei, a sensibilidade que ten do rato e tal, vai moi ben. É como un rato dos vos. Non é cousa trapalleira barata. Pues, o xa se xa ben. Do tema rato,
Sí. Si do tema rato, só dicir que eu teño unha queixa moi grande, que o xogo estrela do rato, o xogo de basquetbol con cadeiras de rodas, é o xogo Drag and Drive. E como ben dixo Lilium en @ en galego, no consultorio da GAL, parecenos fatal, eu como presidente da GAL quero manifestar a miña maior queixa, que se chame Drag and Drive e non Extravis and Drive. Porque despois resulta que vas ao YouTube ver o trailer do xogo e as lexendas está en galego reintegrado. Sabes? Entón, que sentido ten que chamen drag? Ningún. Ai, ve de raíñame tamén en a galega. Veña, xa está, ala. A galega.gal. Efectivamente. No, iba a decir de rato que tamén do que lín hoxe así desta xente que foi a proba en París é que, por exemplo, o rato no Metroid Prime 4, que está anunciado, versión mellorada tal, que vai permitir xogar co rato como se fose, pois eso, Joy-Con esquerdo, pois como se fose un mando normal e o dereito como o rato, pero que incluso se en algún momento queres cambiar de modo, en vez de modo rato, volver a modo, pois eso, mando con 2 joysticks, modo ser humano, cambia no momento. Pode ben, entón que incluso se teño que esquivar máis, estou máis cómodo con 2 mandos e tal, o sea que permitía esa flexibilidade a hora de xogar. Hai que ver, a min o do rato, bueno, hai que ver como funciona, dame dúbidas en iso, en se realmente funciona ben, e sobre todo estas cosas de movimento, organización de movimentos. É certo que a experiencia miña cos Joy-Con non probei tanto a Wii, pero o Joy-Con co Switch Sports, pois deixa que desexar. Creo que teñen menos precisión o Joy-Con que o que se chegou en Wii, pero en fin. Sí que é certo que agora os Joy-Cons están mellorados, os Joy-Cons 2, da Switch 2 teñen mellores sensores, tamén o HD Rumble, o Rumble este guai que ten, é mellor tamén, é máis mellor, non sei como dicirlo, máis sensible, podes notar mellor diferentes tipos de vibración, entón está todo iso mellorado. Hai que verlo, eu ata que non o probe nas miñas mans. O drifting, certo, iso é o que ia dicir. Das cousas que non falaron na presentación, unha foi a batería e outra foi non falaron nada de que sistema usan os joysticks para funcionar. E se non din nada, vamos a optar pola peor opción, que é que non teñen o Hall Effect ou tal, entón pode ser que teñan drifting. Porque se non falan directamente de con nova maneira de tal para que non teña drifting, se non o din así, como anuncio. O que pasa que tamén se estás co do drifting é recoñecer o do drifting tamén anterior, entón non sei en que punto che deixa. Entendo o que queres dicir, pero non sei hasta que punto tamén mostrar iso e mostrar unha debilidade da Switch 1. A veces que tamén lle pasou a PlayStation 5 cando presentou a Pro, que tens que dicir que é boa, pero non dicir que a Play 5 é mala. Entón creo que xoga un pouco por aí. Non, mas eu penso que se tivesen un novo sistema, dirían agora con Hall Effect que é moito máis preciso, moito mellor, bla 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 bla. Bueno. Unha cousa que sí que creo que ben, non hai máis queixas, está ben. Efectivamente, sí, o sea, faro un vaino un pouco na túa liña, John. Falamos o Game Share, me enseñan unha cousa que é o Game Share, que isto podo explicarlo seguramente ti mellor, porque creo que é unha cousa que era parecida a Nintendo DS Advance, basicamente que se hai unha Switch 2 nesa sala e hai máis xente con Switch, sexen a dúas ou a un, pois ata 3 persoas poden sumarse a esa partida mirando a partida desde a súa propia Switch. Non fai falta que pillen Joy-Cons por separado, miren todos na mesma pantalliña, senón que cada unha a súa Switch, pois pode botar aí por exemplo, Mario Kart World en local a 4, pois cada un xogando mirando no modo portátil da súa Switch. Claro, isto é unha cousa. Pude explicarlo máis revirado, pero isto é unha cousa que ven. O sea, a xente lembra moito da DS porque é onde tivo máis boom, mas realmente ven da Game Boy Advance, que é o de xogar multixogador con só cartucho. Que había posibilidade de en certos xogos podías conectando co cable link dúas Game Boys ou 4, ata 4 Game Boys, cun só cartucho descargaba unha pequeniña parte do multixogador do xogo na RAM de cada unha das consolas e podías xogar o multixogador tendo só un cartucho, non tendo os 4 xogos. Normalmente eran versións máis reducidas do multixogador, non o multixogador completo. Iso tamén acontecía na DS, especialmente con Mario Kart DS, foi onde gañou máis fama, porque a xente xogaba Mario Kart DS con moitas DS, só que, como curiosidade,
como había que reducir espazo porque se descargaba na RAM, os xogadores que non tiñan o cartucho tiñan que xogar con Shy Guy, non podían escoller personaxe. Porque non había para meter todos os personaxes aí e tal. Sí. Neste caso, o do GameShare, corríxeme se estou enganado, creo que funciona, que non funciona descargando na RAM, senón por streaming, senón que é a propia consola a que streamea as outras consolas, o multixogador. Pois non vi máis información sobre o tema, si que o comentei onte no directo que tiña dúbidas se iba a ser por streaming ou non. Se é por streaming, depende do xogo. Penso que sí, como Steam, non? Steam tamén fai iso. Sí, ou Game Pass na nube e demais. Bueno, eu teño miñas reservas porque hai unha serie de xogos, por exemplo, non te podes poñer a xogar xogos musicais ou calquera que un xogo de loita é bastante complicado ter unha experiencia boa. Outros, pois, que non requiran reflexos tan rápidos, pois pode ser bo. Pode ser tirar. Eu, por exemplo, o último xogo que estou xogando son na nube, Balatro non pasa nada, eso tira perfecto, pero é o tema que a xente di que vai chegar o xogo na nube e demais. Hai xogos que non dan pa nube e, sobre todo, estamos falando en Galicia, que aquí os que estamos nas cidades moi ben todo, pero vaite a 20 km a veces un pouco xa das vilas, esa conexión, entón ou cobertura máis. Entón, o tema da nube, pois o tema da nube, aquí en Galicia sempre chove, pois claro. Pero democratizar para todos os xogos, eu creo que é moi complicado que iso chegue pronto. Que isto é unha cousa que sempre dice a Charlie de Morcego, que eu isto que non acabo de ver. Pero bueno, vamos ir avanzando tal como están as cousas a medio prazo, non. Vamos co botón C. O botón C ao final era de chat, conectar, sí. Era de Game Discord. Chat. De Discord. C de cobrar, efectivamente, Farún. C de cobrar, pero eso xa ven de antes. É unha cousa interesante. Rápidamente. Isto en concreto tampouco me quero parar moito, pero basicamente o que é ter un botón para, digamos, montar unha especie de canle de audio de Discord, para quen coñeza Discord ou demais, unha canle de audio coa xente que este xogando ou co teu grupo de amigos. Entendo que vai un pouco por aí. Creo que máis ben vai co grupo de amigos, non tanto con que estés botando a partida. Sí, porque pode ser o caso que... Claro, podes estar xogando xogos diferentes e ao mesmo tempo estar falando. Entón, pareceme moi interesante iso. Parecería máis interesante en tempos de pandemia mundial, non? Mas está ben estar na tua casa, eu estou na miña casa, tú estás na túa, estamos xogando cada un o seu xogo e estamos falando tranquilamente polo chat da Switch. Pareceme interesante. Sí, cousa que temos feito te máis eu, por exemplo, por citar unha tal época, colles o Discord a tirar mentre estás xogando outra cousa. Normalmente xogamos o mesmo xogo, pero bueno, aquí xa chovendo con todo. Sí, mas podes facelo nun só aparello é o interesante, sobre todo para familias, crianzas e tal. Sí, para non complicarse, que ao final tamén eu ás veces digo, pois eu se mo dan, igual falaremos logo a nivel, por exemplo, de emulación. Se a mí se me das os xogos unha forma de xogar de forma cómoda agora, que entendo que non é dunha forma abusiva, eu estou disposto a pagar se me faz non romper a cabeza. Exemplo, se agora quero xogar recreativas de Sega, se me meten no Yakuza, bueno, pois é unha maneira, en vez de andar mirando como se emula Model 2, por exemplo, por falar de así cousiñas, pois bueno, eu eso valoro. Logo depende como implementes esa recuperación das cousas. Pero bueno, dicir que unha cousa que está aí é que, polo que teño entendido, vai ser un servizo a maiores do Nintendo Switch Online. Creo que hai unha oferta de benvida ata o marzo de 2026, creo que a data que dan, pero que sí que... Sí, estou con cara sorprendido, pero creo que sí, Eso foi que entendeche. Eu que entendín foi que ia con Nintendo Switch Online máis que... Claro, pero non ten sentido que entendín eu. Máis que a xente que non tiña Switch, o Nintendo Switch Online que podía usar isto sen pagar o Switch Online. Pero non ten sentido. Vin que había unha oferta de benvida. O sea, claro, no directo había oferta de benvindas, boas-vindas, tal. Eu entendí que a oferta das boas-vindas era para a xente que non tiña online, para poder probarlo sen ter online, pero non ten puto sentido porque non podes xogar a xogos online se non tes online de Nintendo. Entón... Mira,
No, pongo aquí, para usar o chat é preciso estar suscrito a Nintendo Switch Online, pero ofrecerá unha proba gratuita para probar a función. Vale, entón teño razón. Bueno, pues veremos en que queda. Tamén porque é certo que logo a comunicación de cosas en detalle Nintendo está sendo bastante limitado en algúns casos. Vamos pasar con un tema que isto sí que non se falou tampouco moito. Falemos primeiro, antes de falar de xogos mellorados de Switch 2, falemos de xogos de Switch e accesorios de Switch que se poden usar na dúas. Entón, vamos primeiro cos xogos. Efectivamente, retrocompatibilidade. Vamos cos xogos. Que pasa cos xogos? Que en principio os xogos son retrocompatíveis. En principio, pero... polo que vin, ollo, que isto vino de pasada estás en confirmar, podesmo confirmar tú. Creo que emula a Switch 1, que non os corre nativamente. Non atopei, o sea, ten sentido por esa cousa de vamos tumbar certos emuladores, que por aí porque nos vamos por aí, non sei se ten algo que ver por aí. O que pasa que vin que había como unha listaxe duns 100 xogos. Si, hai unha listaxe de xogos que ou ben, o sea, hai que ben non son compatíveis ou que son compatíveis mas non na súa totalidade ou que presentan problemas e que van ter que parchear en o futuro. Que eso ten un pouco pinta de... Aparte, en todos estos casos que teñen algún problema, de momento estás investigando. Sí. Exemplos, o Alan Wake Remaster, Alien Isolation, aparte un pouco de todo, porque creo que estaba, por exemplo, un dos Doom, o sea, está creo que o Doom Eternal e non o Doom 2016, sí, pero... o sea, un pouco... creo que se non todos, o 99,9% son xogos third party. Os de Nintendo sí que teñen retrocompatibilidade, salvo aqueles que usan... Fitness Boxing, por exemplo, estou vendo aquí de Nintendo. Hai unha cousiña de Nintendo tamén, Vale, pero moi pouquiño. Os xogos nos que pensades son todos retrocompatíveis, son os xogos máis coñecidos. O caso é que despois existen tamén algúns xogos como Labo VR que non son compatíveis porque a Switch nova non colle dentro do cacharro do Labo. É lógico. Sí, igual. E despois outros que son compatíveis pero non completamente, como Ring Fit ou WarioWare ou algúns Labo, porque usaban ou polo tamaño do Joy-Con que non che colle na correa que che viña co Wii Sports, por exemplo, co Switch Sports, ou porque usan o sensor de infravermellos que lle quitaron, que podes facer así 2, 3, tal. Entón, ou non ter ese sensor, non podes usar. Debe haber aquí unha cousa eso, de emuladores, porque estou vendo que hai moitos xogos cos que ten problema, son xogos que emulan outros xogos. Por exemplo, recreativas de Neo Geo, a colección de recreativas de Neo Geo non vai. Os Arcade Archives non vai, o sea, non é por potencia, obviamente, porque o Pac-Land sí. É por potencia. Estou vendo varios deste perfil. Non vai o Final Fantasy 1 tamén. O resto sí, pero Final Fantasy 1 non vai. Non sei, cousas raras. O Dead by Daylight non vai, así que farón xa non a pilla. En fin, non vai o Rocket League, ollo. Claro, non vai o Rocket League o da Switch 1, imagino que sacará Epic Rocket League para Switch 2, igual que ten o Fortnite e demais, pero... Vale, acabo de confirmar, pues eche a ligazón por chat interno se queres velo. Nintendo Live a nova di a Switch 2 vai emular os xogos, emular os xogos da Switch porque non partilla hardware interno coa súa predecesora. E tamén isto fai que aforre algo de batería. Non sei por qué, pero é o que pode. Non vai o Who Wants to be a Millionaire? Non, nada. Se non vai ese xogo... Se non veis xogo, non quero. En Steam Cloud, de feito, estive xogando. Pero, en fin. Que entón, claro, a ver, 100 xogos, 100 algo xogos dentro do catálogo Switch que anda por riba dos 3.000, se contamos isto seguramente, non é super grave, pero non é o fino que o fixo, por exemplo, neste caso, Sony, que creo que o número de xogos incompatibles serán 8 de PlayStation 4 que non van na Play 5.
quero dicir que son cosas moito máis pechadas e específicas, aparte de títulos dentro que cabe non especialmente coñecidos e demais. Aquí estou vendo cousas, o sea, estamos facendo un Doom Eternal, que é un show candidato a Game Award, foi, non sei se levou algún e tal. Bueno, o sea, hai cousas coñecidas aquí que dis, rasca un pouquiño. Non é todo limpo iso. Logo, tema accesorios da Switch 1, que isto parece moi interesante. Non comentaron, e aquí hai cousas relativamente ben que teñen sistema. Por explicarlo rapidamente, básicamente, que pasa cos Joy-Cons da Switch primeira? Que podelos usar en modo wireless, pero non os podes ensamblar. O sea, se non podes xogar con Joy-Cons da Switch 1 aí na pantalla da dúas, pero logo no resto de usos, ben sexa xogando na tele ou no modo tableta, como é chamado, tal, pois aí podes usar tanto o Joy-Con como o Nintendo Switch Pro Controller. Bueno, o Nintendo Switch Pro Controller xa non podías encaixar, co cal iso non afecta. E tamén os outros modelos retro, digamos, o mando que emula os da NES, o da Super Nintendo, da Nintendo 64, o da Mega Drive. Que iso é esperable porque é o mesmo que acontece coa Switch Lite, que non podes conectar os mandos físicamente porque é unha estructura só, mas sí que era completamente compatible con eles vía wireless. Sencillos. O que non funcionaría sería o dock da Switch, o adaptador de corrente, o cable HDMI que ven ca Switch 1, o que comentamos xa das tarxetas SD. O que sí que va, que che parece interesante, é o adaptador de GameCube. Efectivamente, parece moi interesante que o adaptador de comandos orixinais da GameCube, que é algo que xa ven desde a época da Wii U, porque para xogar o Smash Bros competitivo, moitísima xente usa mandos da GameCube. Entón, houbo como a partir da Wii U, que xa non tiña entrada para ese tipo de comandos, fixeron un adaptador USB para a Wii U, que tamén se mantivo para a Switch, e agora tamén vai ser compatible coa Switch 2, coa vantaxe que ten de que a Switch 2 ten no online xogos da GameCube, que falaremos despois. Entón, non estás, se tes iso de atrás, non estás obrigada a comprar o mando novo que sacaron tal, para poder ter a experiencia completa. Podes conectar un mando bello da GameCube na Switch nova e xogar os xogos de GameCube cun mando original da GameCube, que me parece como unha cousa moi interesante. Que o mando novo da GameCube que anunciaron un pouco na liña destes, igual que a do Nintendo 64, Super Nintendo tal, sí. Entendo que tamén poderá ser compatible ca Switch 1, porque ao final vai por Bluetooth e todo isto. Claro, entendo que ten o mesmo protocolo, entendo que sea compatible tanto coa Switch 1 como con computadores e outro tipo de ferramentas. Do que non sabemos, o que vas a dicir ti? O do dock, non? Sí, claro. Sabemos que a Switch nova non é compatible co dock vello, pero en ningún sitio vin que falasen que o dock novo sirva para a Switch 1. O sea, que podas meter a Switch bella no dock novo. Porque por largura, non? Polo estreito que é, o grosor é o mesmo na Switch nova que a bella. E a conexión é USB-C igual nos dous casos. Entón, técnicamente, vexo fácil. Outra cousa é que sexa ou non así. Entón, como non me confirmación ninguna, non sei. A min sería máis fácil, porque así podería quitar unha Switch, meter outra, tal. Mas non sei. Bueno, pois esta parte de hardware, falemos un pouco de xogos. Vamos agora xa con xogos de Switch 2, pero vamos comezar cos que son as versións de Switch 2 de xogos de Switch 1, o que se chaman a Nintendo Switch 2 Edition. Comenzaron anunciando un dos últimos do último Mario Party, que é o Mario Party Jamboree, que vai ter mellora de rendemento, que vai expandir con algún minixogo o xogo original, e aparte meten outro minixogo a maiores que se chama a Jamboree TV, que creo que está centrada máis no uso da cámara e tamén do rato e o micrófono, que non falamos que hai o micrófono, pero iso. Bueno, logo profundamos no doc, que noto aquí nos marcinitos, deixamos para despois. Claro, os minixogos estes, claro, a miña sensación vendo directo foi estamos outra vez co iToy, porque moitos dos minixogos pois consisten en que, bueno, ao ter a cámara, tes ti a cámara presente en pantalla
que pode estar divertido, o sea, como para party game, o Aitoy, o maior problema que ten este tipo de xogos é ter un sitio onde poda xogar isto sen romper nada alrededor ou que pa xente. Porque aquí moi bonito, co fondo branco a xente, pero no, o salón da casa e a iluminación do salón da casa vai de outra maneira. Eu non acabo de ver por que Nintendo fixo ese movimento de ter un engadido que é unha cámara e non meter unha cámara directamente na consola como xa facía coa DS, coa 3DS. Eu non acabo de velo, non sei por qué. Non sei, hai un pequeno punto, non creo que sexa isto o Kinect, pero hai un pequeno punto que eu, oxalá sexa un Aitoy, o sea, a nivel Aitoy, que Aitoy non fixo dano a ninguén, estaba aí, e máis ou menos había cousas interesantes dentro da profundidade que ten o Aitoy, pero non meterse a facer un Kinect Adventures ou xogos que sexan full cámara ou demais. Con profundidade creo que xa estamos falando de outra cousa. Dicir que isto de Switch 2 Edition dos xogos parecenos algo novo, pero non é algo novo, é algo que xa fixo Nintendo na Wii, que houve xogos da GameCube que volveu sacar para a Wii con control de Wii, tipo Mario Tennis, 4, por exemplo. Sí. E nos quixámonos agora, pero daquela non podías actualizar, daquela tienes que comprar o xogo novo inteiro. Agora temos a opción de pagar un estriña para actualizar. Pagar como se fose un DLC para actualizar. Que pasa con isto? E vou xa cos seguintes xogos que anunciaron, que aparte de temos o Super Mario Party Jamboree, temos os dous Zeldas de Switch, o Breath of the Wild de Tears of the Kingdom, imos ter o Metroid Prime cando saia. Non anunciaron data, creo, non ainda? Non. Ainda non xeron data. Creo que se vai para outono, ten pinta. Claro, nestes casos sí que ou compras a versión nova, que xa será unha caixa distinta e demais, ou hai unha ampliación, un pack de mellora que lle chaman para mercalo. Eu aquí no caso dos Zelda, sabendo que non hai nada de contido engadido, ráscame. No caso do Jamboree que mete un DLC, bueno, pois é un pouco que fixo Final Fantasy, o sea, Square con Final Fantasy VII Remake, que en PlayStation 4 Remake, en PlayStation 5 meteronche un DLC de Yuffie e demais. En Zelda anunciaron outra cousa que se queres comenta a ti, pero creo que eso non ten que ver ca actualización. Anunciaron un GPS. Non, sí, ten que eu polo que entendín, hai como tres categorías de mellora. Bueno, está a categoría 0, que é xogar o xogo bello na Switch nova. Punto. Existen algúns xogos que teñen unha mellora intensa con moitos engadidos que como se fose un DLC que creo que valían 20 euros. Se tes o xogo bello, tens que pagar 20 euros por riba. Creo. Se non son 20 dólares e se non, pois estou lanzando un triplo. Despois, sei que hai outros que teñen menos melloras, pero tamén é máis barata a actualización. Pero custa. Sí, tipo os Zelda. Pero nestes casos, como o caso do Zelda, vanxo meter no Switch Online. No Switch Online máis expansion pack. Entón, mal, máis polo menos, igual que no caso das pistas do Mario Kart 8, se cho meten gratis no Switch Online, polo menos é o menor dos males. E despois sí que é certo que se van portar un pouquiño ben, un pouquiño, non moito, e algúns xogos como Pokémon Scarlet, Violet e Legends Arceus e así, van ter unha mellora, un boost na resolución nos FPS que vai ser gratis. Sí, claro, a dúbida é isto, claro, se estamos falando que antes que emular, porque non ten o mesmo software, hai que ver aí que como fan, o sea, claro, vai por emulación, sería? Sí, claro, estás xogando por emulación, entendo. O sea, é a través de... Joder. Que sí, que claro, é que é super farragoso como están facendo a retrocompatibilidade comparado con, por exemplo, Play, que era bastante suave todos os xogos que tiñan, e logo Xbox o que fixo co FP Boost e as crecementos de resolución e tal. Que, por certo, xa que non falaron... Ten un lío aí, Xa que non falaron de Sonic nesa presentación, sí que se anunciou que os Sonic X Shadow Generations da Switch vai ter tamén unha Switch 2 Edition. Sí.
Se ahora as distintas compañías tamén esos van anunciando a serie de xogos que xa están anunciados de momento. No caso de Sega, aparte dos que enseñaron onte, que foron 3, pois está ese Sonic por Shadow, e tamén, por exemplo... Falar do Sonic. Sí, por exemplo, Square tamén creo que vai a comentar máis cousiñas de cosas que quedaron fora. Por exemplo, Capcom apareceu, pero non comentou todas as cousas que sei que andan por aí tamén. E se queres, antes de meternos xa directamente con todos os xogos que se anunciaron, imos ir rápido parando un pouco nos que máis nos interesaron, porque tampouco imos parar en todo. O tema este das Key Game Cards. Señor, dame paciencia. Nintendo conseguiu xuntar o peor de dous mundos e chamarlle Key Game Cards. Sí, xa sei o que van dicir. Ben, primeiro deixame a mi queixarme, despois destas partes boas. Perfecto. O que van facer ata agora, tú podías ter o xogo no cartucho ou podías comprar o xogo que viña cun código digital para descargalo. E tiñalo descargado na túa consola. Agora inventaron as Key Game Cards, que son os cartuchos que non teñen nada, simplemente teñen o código, non a chave para poder xogar o xogo. Entón, tes que meter o cartucho para poder xogar o xogo, mas o xogo está íntegramente na memoria da consola. Entón, non ten a parte boa de ter o xogo no cartucho e tampouco ten a parte boa dos xogos digitais de poder xogar a eles en calquera sitio sen necesidade de levar o cartucho. Entón, a mí pareceme unha trapallada. E agora, Iago, defende a tua postura. Non é defender, ten a única parte boa con respecto a cando pillas un xogo en físico e ven só un código de canxear, de descarga, que neste caso, pois podes prestarle a alguén. En fin, xa, non ten máis. Como tamén anunciaron no anterior cando direct... prestar a alguén, pois mira, pois pillas tal, cando te cansas del, cambio. Sí, tamén que isto anunciaron... non se entronca con claro, no direct anterior anunciaron as Digital Game Cards. Son únicos pondo nome esas cousas. Non é nada confuso. Que os xogos digitais, non todos, mas moitos, van ser non xogos digitais, senón cartuchos digitais do xogo que vas poder emprestar a membros da túa propia familia da Switch, entendemos. Entón, un saúdo para Lilium, que está metido no meu grupo familiar da Switch, vou poder prestarlle xogos. Entón, iso podes prestar xogos aí. Entón, os xogos que son digitais xa tamén podes prestalos. Existe unha alternativa a prestalos. Entón, non sei, non lle vexou tanta utilidade a isto. Parece que máis ben unha atrapallada que outra cousa. En fin. Bueno, pues eso. Vamos co momento, xa que estamos tamén en tema Nintendo Switch online e todo isto, vamos co momento... A min, a ver, tamén por contentarse con algo tamén, que eu entendo que, volvendo que decía antes de, pois podes emulalo e xa estaba, pero bueno, a min, por menos que se te presta atención a xogos clásicos de alguma maneira de traerlos de maneiras oficiais, pois non vou discutilas. En este caso, dentro do sistema do Switch Online, pois anunciaron que para Switch 2 chegarán os xogos de GameCube nun momento aí que tivo ben, porque lembro que falamos o día anterior que non o viramos claro. Sí, mas sopro Expansion Pack para xente que paga online caro, que me parece fatal que non aproveitasen para meter xogos da DS no básico, para poder darlle algo a xente que paga o básico e algo para xente que paga o caro, porque están metendo todo no caro. Eu creo que están no punto entre que non sabe moi ben que facer co tema de dúas pantallas e que chegará, pero van escalonando moito, igual que van aparecendo xogos de pouco en pouco. O tema de dúas pantallas, existen xogos de Mega Man que sacaron en recopilatorios desde Capcom, que son da DS e que xa están na Switch. Pódeno facer, facendo pantalla grande con pantalla pequeniña, tal, e incluso agora, co rato, xa non teñen excusa para pantalla táctil. Podes simplemente usar o Joy-Con como rato para emular a pantalla táctil. Pero iso require programar un emulador que che solvente todo, porque estes non van facer ports ad hoc para isto. O sea, non creo que non funciona así, a cachola, de como están facendo con isto. Porque había alguén que nos decía por Instagram, no, pero como fan os ports como de Nintendo 64, digo, que iso non é un port, que non chega a port. Isto é toma ROM, pum. Sí. O sea, estamos a ese nivel, o sea que non tal.
Entón, bueno, claro, eu aquí vin GameCube e eu estaba capedrada a miña de veña Soul Calibur que é de Namco, que decir, non é Nintendo, pero claro, o Soul Calibur 2, perdón, era precisamente, pois ten a particularidade de que a versión de Play 2 tiña a Heihachi, a de Xbox tiña a Spawn e tiña a versión de GameCube tiña Link. Entón, bueno, pues, non había un que tiña Darth Vader? Ese é o 4. Tiña Darth Vader e Yoda. Creo que Darth Vader era en Xbox e Yoda en PlayStation. Algo así va. Bueno, neste caso, Soul Calibur 2 ten a Link. Sí, ben. Soul Calibur 2, ben. E aparte o Zelda Wind Waker e o FC o Gex, non? Sí. Non? Sí. Porque logo hai recreativas que tamén é parella. Dicir que existen algúns xogos da GameCube que poucos, máis algúns, entre eles o F0 e o Soul Calibur 2, que teñen tamén opción de panorámico. Aquí estamos vendo en 4 terzos, mas teñen opción de panorámico. E polo que estiven vendo en reviews, en panorámico vese genial. Ou sexa... E logo que, pois eso, tamén o mesmo modo local a 4, pero tamén online. Podes ter. Que aquí están ganando un pouco de maxia, porque parece que xogan 16, pero non. E van chegar máis xogos como o Super Mario Sunshine, o Pokémon Dark non sei que, Gaia. O Pokémon Colosseum e o Pokémon XD Gale of the Darkness. Que eu aquí, para fans de Pokémon, eu supoño que, a pesar de que os xogos orixinais podías conectalos coa Game Boy, co cabliño este da Game Boy, para poder pasar Pokémon destes xogos os xogos da terceira xeración, Rubí, Safira, Esmeralda, Verde Folla e Lume Vermello, a pesar de que iso era posible, eu penso que neste caso van facer como cos Pokémon Stadium, que xa están no servizo da Nintendo 64, e non van ter ningún tipo de compatibilidade. O da 64 podía conectarse cos cartuchos de Game Boy original, e non hai ningún tipo de compatibilidade no emulado. En este caso, eu supoño que non van por compatibilidade co Pokémon Home, entón que non vas poder pasar os Pokémon que captures nestes xogos a Pokémon Home para poder xogar nos xogos novos. Espero estar enganado, mas a min dame que van facer así. Por último, dicir que unha cousa mental, que metan o Wind Waker no servizo vai impedir que saquen o Wind Waker HD como xogo completo, non? Que fagan port da versión HD da Wii U a Switch 2. Eu primeiro que me saiu nada máis ver isto. O sea, aparte foi espontáneo é que non van facer o remaster, había xente por redes, porque subimos xusto este momento da reacción de cando vimos os de GameCube en redes, e houve unha persoa que me dixo, bueno, pero se xa fixeron en alta definición. Digo, home, están en Wii U que non a ten moita xente. Eu teño bueno, sí. pero xera un momento que non me entra que queres un pin, tal, pero eu tamén teño a Saturn co Panzer Dragon Saga, pero a mí interesaría moito que toda a xente pode disfrutar un show que é bo. Non entendín a veces os razonamentos en xeral de que pasa sí, persoas, pero bueno. Sí que é certo que por antecedentes sí que existe o Link's Awakening, que é o xogo da Game Boy Color, que é o remake que fixeron para Switch, un remake para Switch, e iso non impediu que tamén estivese metido nos xogos da Game Boy, no online. Pero claro, sí, a diferenza entre un xogo da Game Boy e o seu remake non é a mesma que entre un xogo e o seu remaster en alta definición. E lembremos tamén que por haber remasters tamén existen os remasters da 3DS do Ocarina of Time e do Majora's Mask, que tamén teñen mellores texturas e engaden cousas, que tampouco están disponibles na Switch, que simplemente temos as versións originais de 64. Entón, eu penso que tanto Wind Waker como o Twilight Princess van estar no servizo da GameCube e non vai haber o port en alta definición. Imos ir xa a xogos de Nintendo e con isto que dis todas as reflexións. Estamos en ano de 40 aniversario de Super Mario Bros. De primeiro non se espera moita cousa. Fai 5 anos fixeron o xogo este Battle Royale, que non sei por que o quitaron, pero porque, en fin, Nintendo gorra Nintendear. E para o ano que ven 40 aniversario de Zelda. Igual están guardando cousiñas para aí, porque non creo que un Zelda grande non van sacar o Tears of the Kingdom, non dá tempo, non se pode sacar unha cousa así. Entón, pois alguna recolección así de alta definición, como fixen, mira, se fan unha cousa como fixeron co Super Mario 3D All Stars,
un pouco máis cuidadiña cos dous de Nintendo 64 e o de GameCube. Non me parece, ahora que acabas de soltar, non me parece unha cousa extraña que pode pasar. Eu vexo máis que fagan un remake do Ocarina of Time, porque é o xogo máis famoso da saga, que fagan un remake a alta definición aí potente. Vexo iso máis probable que a que se poñan co... En fin, bueno, vamos ver como se xoga a Nintendo Switch. Para iso temos o Nintendo Switch 2 Welcome Tour, que obviamente, sendo un Welcome Tour, hai que pagar, porque non podía ser gratis, porque Nintendo non nos dá cousas gratis. Isto na PS Vita xa existía e era gratis. Nintendo anos despois di, non, vamos a por 6 euros. En vez de 6 euros, Nintendo, déxame en paz. A ver, efectivamente, isto que se pago é un flipe. Pero aparte, estamos aquí en un punto que é que polo que vin filtrouse o precio en yenes, o cambio a euros, que xa sabemos que non sempre vai así, pero bueno, que anda sobre os 6 euros. Meteranos un 9,99, bueno, todo no vendo. Pero que dicir, non están cobrando ao xogo inteiro, porque obviamente non é un xogo inteiro, pero claro, tes a referencia máis próxima, o Astros Playroom, que é unha maravilla, xa, ainda que sexa un xogo relativamente curto, é unha maravilla, tamén aprendes cousas. En cambio este vexo como que é moito máis, parece un tutorial, e ademais de pago. E isto, lin alguén que falaba do papel de Reggie. Reggie era chamase director presidente de Nintendo of America, creo que o cargo. My name is Reggie and my body is ready. Vale, estaba cando foi o da Wii, andaba el en Nintendo of America, e foi quen convenceu, polo visto, de que o Wii Sports viñera incluído ca consola. O sea, que fose un xogo ao final gratis, que é un dos xogos máis vendidos, pero porque ven ca Wii, que funciona moi ben. En Xapón non estaba nesa vertente. Entón dame aquí a sensación de que agora mesmo creo que Reggie non anda por aí como comunicado de tal, pero non está dirixindo labores. E a sensación de que gañou Xapón neste caso, porque si é certo que normalmente en Estados Unidos tira un pouco por aí, que tamén foi o que pasou con Sega nos 90 a hora de sacar un pouco de vantaxe en Estados Unidos, porque empezou alguén con mentalidade de tiburón que tenía. No, había este tipo de prácticas tamén de, pues, dá un pouquillo alguna cousa a perda. En cambio aquí están como non perdemos nada, estamos todo é magro. Entón, creo que responde un pouco a que hai este cambio de persoas e filosofías nos distintos sitios que acabe chegando isto. Sí. Eu vexo un erro garrafal. De feito, penso, bueno, xa direi despois en teorías todas, pero penso que van recuar en algunhas cousiñas como esta. Sí, pero creo que antes del lanzamento non, xa, máis... Bueno, falamos despois. Falamos de máis xogos. En fin, sí, temos un xogo que aparte iso, que vista isométrica, xente icha explicando cousas, pero non sei, o Astrobot parece moito máis tal. Ben, é certo que o Astrobot non ensina todo o mando pero é moito máis sensorial, moito máis directo, moito máis xogardo. Sí. Hai que ver, igual ahora aquí dentro hai un plataformas que flipas, pero non ten pinta polo que estamos vendo. Ten pinta que haxe unha serie de minixogos e demais, pero bueno. Moi ben, efectivamente, a min que o mal destrucción en forma de xogo se venda aparte, non sei eu. Bueno, xa que non veñen as caixas, non? Vamos, agora seguimos un pouco en desorden con como se anunciaron os xogos. Primeiro cos xogos de franquías de Nintendo, os xogos de Nintendo. Imos con un que eu, claro, tiñame total enganado porque aínda que parecía obvio que era iso, que é iso, eu digo, non se van a acordar disto. Efectivamente, tiñamos aí a un son que estaba aí, Smash, que era xa o último xogo anunciado. Vemos unha estrela con Kirby e realmente quere dicir que volve unha secuela do Kirby Air Ride de Shiben, de que era de GameCube. Sí, efectivamente, e que está no servizo do online de GameCube. Se non está, vai estar. Vale. Sí, porque de momento non. O sea, sigo anunciado, se non está, vai estar. Vale. Isto, Kirby Air Riders. Ti xogaches o Kirby Air Ride, non? O original. Sí, non deixa de ser un Mario Kart wannabe, pero con cousiñas interesantes. Se cadra máis no
outro modo de carreiras, tal, pero... É un pouco máis Sonic Riders, non? A nivel de que vas con unha plataforma voadora, digo polas sensacións de manexo e demais. Sí, é divertido tal, pasa que non sei que éxito terá estando Mario Kart. Porque me parece un pouco competir contra si mesmo. Sacar dous xogos de corridas así tan xuntos, de saída, non sei. Non sei se hai data para Kirby Ride, eu creo que está anunciado só, entón eu creo que vai ser distinto. Eu creo que este vai ser un xogo máis pequeniño igual. Pero, claro, a cousa é que dirixe Sakurai, que é o creador de Kirby, que é o que estaba a cargo do Smash Bros. Ultimate, e toda esa tolemia, que facía as presentacións das personaxes e tal. 2025. Claro, fai gracia que ao final dixo, mira, a min deixadame, eu quero facer o Kirby Air Ride. Parade, eu quero Kirby Air Ride. E xa está, non hai máis. É que lle di que non a Sakurai. Ostras, no, pero digo, a nivel que no trailer díxose director. Vou pegar un pequeno salto na orde que temos, porque tamén este é un caso curioso que se presentou un show que é unha IP nova, aínda que cando estábamos vendo digo, pero isto había xente que Bloodborne 2 eu, ao final a xogada que vin aquí, bueno, anunciouse este xogo que se chama The Dusk Bloods, que a apariencia do trailer, pois iso, un xogo de From Software. Este está dirixindo Miyazaki, non o que a xente lle copia o pon triste, case máis ese día, non? O que fai videoxogos para que estemos tristes nós, de tanto morrer. Pois iso, vemos como varios personaxes, haberá unha serie de mecánicas de multixogador, imagino, non sei se asíncronas como pasan algúns deles. Pois temos como unha personaxe tipo vampiro, outra que pois como unha personaxe máis de técnica asiática, hai un robot aí un pouco raro de época de steampunk, así. Pero bueno, moi molde From Software, e tirando un pouco esa ambientación Bloodborne. E claro, aquí dicía moita xente, claro, Sony, que isto, porque aparte este xogo non é de Bandai Namco, que é certo que o Elden Ring, por exemplo, está levando Bandai Namco, senón que este ten pinta que é encargo de Nintendo, que fixo un pouco a que fixo con Bayonetta 2, que Bayonetta 2, lembremos, no seu momento saiu unha época en PlayStation 3, creo que era así, PlayStation 3, Xbox, Nintendo, que non había quen quería facer a secuela da Bayonetta 2, pois entrou e dixo para Wii U, houve Bayonetta 2, porque Nintendo apostou por isto. Pero dame que a impresión de que Miyazaki quería Bloodborne 2, Sony, non, toma, marcha, pero nos quedamos co nome, tal. Montaron isto, porque Nintendo quiso meterse aquí nisto. A nivel gráfico, pois é que estamos bastante parecido ao Elden Ring versión Play 4 e demais, porque é un pouco a sensación gráfica que nos está deixando moito dos xogos. Vemos os logos noutros de third parties que pasa un pouco así. Pero bueno, boa nova para quen que xera un xogo de From Software novo, seguindo un pouco estela Bloodborne, pois hai que ver se rinde ben na parte gráfica, na parte técnica e xogable non queda lastrado. Pero bueno, a quen lle guste esta estética eu creo que moi ben. O sea, a min está metendo un pouco este momento de non me interesa el del ring, pero vexo aquí cousas que, jolín, que guai. Ti non sei se andas moito no mundo dos From Software. Yo, claro, este non é o meu estilo de xogos, entón tampouco teño moito que falar do tema. Pero bueno, sí parece a historia que estou lendo detrás a nivel de proceso de por que aparece este xogo, porque non estaba nas predicións de ninguén case que chegase isto. Aparte ten un dinosaurio que xa o dixen 23% mellor este xogo xa. E agora sí que imos ir co grande xogo anunciado por Nintendo, que dixen que o último era Kirby Ride, non é Kirby Ride, senón que este de Bananza. O novo xogo de plataformas 3D, neste caso non vai ser capetenado por Mario, senón por Donkey Kong. Que che pareceu? Pareceume moi interesante, pareceume que Nintendo está apostando moito, pareceume o novo Mario Odyssey, o sea, o Mario Odyssey desta consola é este. E pareceume que Nintendo está apostando moitísimo últimamente por Donkey Kong, entre parque de atraccións, o filme que din que van facer tamén de Donkey Kong, e isto, se rumoreaba e non está anunciado, e isto,
Eu penso que no futuro próximo van centrarse moito en Donkey Kong, vanlle dar un pulo aí importante. E direi que non me gusta nada o redeseño que lle fixeron, Prefiro o estilo clásico. No, pero veo vendo así, sí que ten así como preto dos ollos así como zona máis negra, que dá un toque así igual, non sei se máis agresivo, como chamarle, pero gusta moito a mobilidade que ten, que vemos no trailer. Sí. Máis la de que ten fixeron moita foco na parte de destruir escenario, ben sexa excavando, golpeando por todos lados, pillando outros obxetos, batendo. E aquí foi cando eu dixen, ostra, está soltando aí partículas por todos lados, que me lembrou a, veña, vamos a picarnos co astrobot. Sexa eu cando vi isto digo, ostra, pero aquí a nivel visual é certo que sí, que está bastante rico, como que todo está moi vivo e todo reacciona. Que eu vendo o tráiler, sabendo que non teño moita dúbida se é un xogo saído de Nintendo que a nivel de plataformas vai funcionar moi ben, o sea, vai funcionar ben, parte con o momento, vamos a poñer un momento do Donkey Kong Country original aí, que hai un momento que parece que están imitando, pero unha cousa que para mí mellorou Nintendo, eu lle boto a culpa a Illumination, o sea, cando sacaron o filme de Super Mario, e que agora sí que están buscando que teñan ese carisma, esa viveza aos personaxes, que xa pasou no Super Mario Odyssey, que a Miyamoto iso é unha cousa que dá un pouco máis igual, que a Miyamoto está que o xogo ben, pero logo isto de carisma e de a parte narrativa do show sí que normalmente non anda tan pendente, e aquí o Donkey Kong está super expresivo, parece que está todo super gracioso. Vi un cachiño de xente que xa estivo probando, porque eu estaba vendo unha serie de directos desde Cannes de Estados Unidos tamén probando xogos da Switch, hai dobraxe da Rocha, está simpático, sexa que ten un ton bastante chulo, bastante animado, e ten pinta que pode ser un plataformas ben chulo. Non sai de saída, non sai o 5 de xuño, sai o 17 de xullo, 6 semanas máis tarde, así que bueno, digamos que está no primeiro no verán de lanzamento, así que tamén pode entrar casi como aí. É un xogo que creo que pode ser eso, moi bo. Ben, a mí teme pinta de que vai ser dos mellores do ano. Vai ser un xogo que vai petar forte. Bueno, Drag and Drive xa comentamos, ensinamos un poquinho de imaxes del, lembrar que era o xogo este de xogar con dous ratos. Sí, que me parece moi interesante porque a efectos de inclusión, porque é unha cousa que Nintendo non tiña por que facer, ten moitos xogos de moitos deportes e non tiña por que facelo, e pareceme moi bonito, moi ben, que se normalice, que este é un deporte super chulo, con esta xogabilidade tamén moi imaginativa, cos ratos así e tal. Entón pareceme moi ben, unha maneira moi bonita de normalizar o que é normal, que son deportes para xente con diversidade funcional. Tamén se presentou, creo que este nos dá un pouco máis igual, podemos pasar tal, creo o máximo comentario que se deu sobre o que podían portar un deto, dixen, é o xogo este que en plan musou, os comentarios eran un musou do pobo galego e non sei que outro chiste. Ese comentario, o do musou do pobo galego foi meu, había outro de Lilium. O Hyrule Warriors, pois o 3, en me chaman 3, poño outro nome. Sí. Neste caso pues, tamén feito por Koei Tecmo, iso, xogo de andar batendo aito con moitos inimigos, neste caso ambientado un pouco antes, digamos, que a historia que daría lugar ao que logo Zelda Tears of the Kingdom. Sí, como a que me guste os anteriores, imagino que ben. Sí, pero iso xa pasou o anterior. O anterior era tamén precuela do Breath of the Wild, o anterior sí. Hyrule Warriors. Perdón, bueno, que dices aquí. Está aí. Eu probei a demo do Hyrule Warriors 2. Xa está. Estou contigo, non é o meu estilo de xogo tampouco. É bonito, é moi bonito de ver, mas de xogar a mí non me chama. Imos con xogos de third parties. A verdade é que, claro, case todo, logo paro, pero case todo, ao final son xogos que había en plataformas, sobre todo moitos que estaban en plataformas en Play 4, que non chegaran a Switch, pero que ahora teñen potencia para a Switch 2. Primeiro exemplo, que vamos a falar tamén un puño del, Elden Ring. Tanto co Elden Ring como co seguinte xogo que Final Fantasy Remake, que imos a falar, a sensación é que efectivamente estamos vendo como unha versión de PlayStation 4 Pro, se queres dicirlo, pero bueno, estamos vendo xogos con 30 frames por segundo e que vexo tamén algún compromiso na parte de iluminación e demais. Ben é certo que Elden Ring
non é unha bestia técnica, así que non está tan pulido a nivel de temas de iluminación como outros xogos, pero artísticamente é fermosísimo dentro da crueldade de todo iso. Pero iso, hai que ver se a 30 frames por segundo tira ben. Eu creo que o xogo, cando xoguei na... Claro, o xogo na Play 5, pero creo que a versión de Play 4, pero non sei se había un boost ou algo así. Creo que xoguei a 30 frames por segundo, é un xogo que se xoga ben. Ou igual, por eso me levou 189 horas, igual se xogase como quería Miyamoto, pois me levaba 2 horas menos. En fin. Pero bueno, boa nova, que neste caso pues, estamos falando de xogar Elden Ring en portátil, que imagino que non sei en Steam Deck se estos dos que está proof, pero imagino que sí, porque se está proof o Final Fantasy VII Rebirth, que está proof, pero daquela maneira, bueno, a palabra non é proof, pero bueno, que sí, válido para usar en Steam Deck. E iso, Final Fantasy VII Remake tamén saiu aí o Kitaxe, que leva a franquía Final Fantasy VII Remake, o proxecto. Nada, anunciaron aí que vai chegar o momento o Final Fantasy VII Remake Intergrade. O Remake Intergrade que supón que é a versión de PlayStation 5 que inclúe o xogo base que había en Play 4, pero co DLC de Yuffie. Pero os gráficos sí que son máis de Play 4 que nos veu. Ben certo que a versión de Play 5 tamén había, estamos xogando nestes modos o de calidade ou de rendemento. O de calidade de Play 5 tamén era 30 frames por segundo. Pero aquí ten pinta a ser un pouco eso. PlayStation 4 Pro, creo que a xente que non este vendo o podcast hoxe un pouco a sensación que lle pode dar nestes xogos son coñecidos e que sexa un pouco máis próximo ao que había a PlayStation 4 Pro. Logo tamén depende da mestría de algunhas compañías a hora de adaptar xogos e demais. Porque, por exemplo, vexolle un pouco mellor acabado, por exemplo, Cyberpunk 2077, que non imos echar imaxes, creo que está un pouco máis traballada a localización o port para Switch que o que me transmite o Elden Ring, pero, en fin, tamén o Cyberpunk 2077 ten un par de anos máis que o cual de un ano e medio. E entón, bueno, pois tamén para aí. E agora nada imos ir, porque hai xa varios mensaxes no chat, aquí en directo no Twitch, tamén se queres poñer nos comentarios de YouTube, xa estamos falando do tema de cartos, e imos chegar a iso. Pero antes de nada, quero pararme un momento noutro xogo que se anunciou, que é o Deltarune, que realmente é un xogo que xa había, os episodios son 2, pero anunciouse que xa, ca saída da Switch, é dicir, o 5 de xuño, pois vai chegar o capítulo 3 e 4. Non se probaches ti os Deltarune? Non, porque non pasei o outro, como se chama? O Undertale? Ese, non pasei o Undertale. Teño comprado e ainda non o pasei. Entón, está esperando pasar o Undertale para xogar o Deltarune. O Undertale teño que poñerme a xogalo. É destes xogos que non me vai ben xogalo en streaming. Xoguei un pouquiño unha vez e dixen, mellor fora de streaming, porque estos que sí que preciso tender máis en narrativa máis, non me dá para máis. E logo hai un xogo que estos que, bueno, pasan así un pouco máis desapercibido, pero bueno, quería poñer un pouco foco nel, que é o Story of Seasons Grand Bazaar. Estou aquí buscando un momento que sale o xogo. Story of Seasons Grand Bazaar, que é un xogo destes de aquí está, eu creo que é o xogo que menos atendeu. Aquí ven, aquí está. Story of Seasons Grand Bazaar é o xogo que apareceu despois do Silson, que ninguén se enterou diso, porque anunciaron o Silson aí en 4 segundos e non hai ninguén que parara no Story of Seasons. É que ostras, a mí en este momento, canto máis o penso, digo, ajá, moi ben. Por que non falades do Story of Seasons? Digo, do Silson. Resumindo, para que non o vira directo, basicamente dixeron Silson, sí, en 2025 enseñamos aquí unhas imaxes que creo que non se vira nada. Enseñamos aquí unhas imaxes 4 segundos, veña. Sí. E con iso vai traballando. Ostras, podese ser máis Nintendo? Aparte de cos prezos. Claro, non sei ti como biches isto. Sí, foi como, que pasou? Vou non poñer reproducción a 0x25 para que nos tire para falar un pouco mentres. Non podemos falar mentres. Ostras, bueno, obviamente xente moi contenta. E nada, pois o pouco que se ve moi continuista co Hollow Knight, deixamos unha cousiña así, neste caso manexando a personaxe de Hornet. Nada, así un pouco máis acrobático, saltos como a de personaxe. Creo que xa non hai máis, pero ostras,
Bueno, 2025, se cumple. Sí. Claro, que pasa con isto? Que isto, claro, moito Nintendo Switch 2, pero moito dos xogos tamén que se anuncian aquí van a sair noutras consolas. Entón, a conta do Game Pass, efectivamente, isto que puxa a conta do Game Pass, o que di JPV, para quen lle interese, xa en Game Pass día 1. Isto, aí as redes estivan moi atentas. Tamén, por exemplo, os de Sonic Cross Walls, vindo de Mario, non, se queres cruzar realmente os mundos e xogar con outras consolas, tes o noso xogo. Sí. Tamén. E demais. Bueno, pois ata aquí o Story of Seasons. Non podemos comentar moito máis nin do Story of Seasons, porque nin deste. Non anotei, a min fixo un pouco de hilo tamén o Street Fighter 6, porque é certo que Switch era inviable e o Street Fighter 6 ten o crossplay e demais, entón, bueno, pois si é certo que hai que ver os Joy-Cons da Switch 2, se son cómodos, pero bueno, modo portátil para unha cousiña así, pero creo que para xogos competitivos a este nivel Street Fighter igual non é o mando ideal, pero ben. Eu esperaba a ver se entraba algún Resident Evil de Capcom, pero bueno, a aportación de Capcom neste directo foi iso. E non sei se tes algún xogo máis que queiras comentar que quedara por aí fora. Xa estaría. A min hai só un tamén que apareceu nesta ráfaga de xogo así rápido que me chama a atención. Que? Referencias musicais. Un xogo que existe, debe existir algunha edición anterior. Claro, estou aquí en modo lentismo. Espérate. Que era un recopilatorio de recreativas de Namco, pero xa estamos con recreativas de Namco en época 3D. Entón... Iso, estaba anunciando o que salió Ridge Racer, vamos, que hai un recopilatorio no que aparece Ridge Racer e hai que ver que xogos máis aparecen. Bueno, e hai que un xogo que anunciaron moi rápido que é unha especie de Wipeout que non ten mala pinta. Aparte o Wipeout, este tipo de xogos de carreiras tipo arcade é un clásico de lanzamento en consola sempre, o sea, para min é un dos meus formatos favoritos. Para un xogo de carreira así básico, tonto. E isto, ben, que non se perda. E demais. Fast Fusion chamase este xogo. Dito cal, acabou o directo. Tudo ben. Anunciaron que había dous bundles, o sea, dúas formas de lanzarse, a consola soa ou a consola con Mario Kart World. A todo isto está aberta a página da Switch 2 e cando chegas ali, aquí temos o tema, e aquí borramos ata 10 minutos, non moito máis, pois senón non vamos a arranxar o mundo. 470 euros, 46999, a versión sen xogos, e a versión con Mario Kart 509 euros con 99. Lindo pez. Sí. A mí o que me vai máis disto é que volvemos a ter o que pasou, por exemplo, na Play 5 Pro, que temos o cambio dólar-euro estropeado. Xa non vou pa o yen, pero temos o cambio dólar-euro estropeado, porque o cambio dólar, por exemplo, da versión sen xogo é 400, o sea, o prezo en dólares é 449, se faz a conta co cambio tal como estaba onte, sanche 414 euros. Sí. Se me dis cascasmo directamente, pois 449 dólares, 449 euros. Pero que encima me subes 20 euros. Entón, claro, si é certo que logo é certo que a diferencia da versión sen xogo e a versión con xogo é máis pequena en euros. En euros hai 40 euros de diferencia. Digamos que así sairía o Mario Kart World a 40 euros, entre aspas, todo isto. En cambio, en precio en dólares, 499. Todo isto tamén en Estados Unidos é unha particularidade que segundo o estado hai unha serie de impostos, tal, o sea, esos precios son base, pode que sexan superiores a partir de aí. Tamén hai que ter iso en conta, porque aparte tal como está, xusto dito hoxe, co que pasou onte a noite, bueno, hai que ver os precios tamén como andan por aí. E claro, en Xapón, non sei se viches o da versión esta, que hai unha versión da Switch 2 sí, con rexión pechada. Puxen na escaleta. Si existe unha versión da Switch que vai ser só xaponesa, que só vai ser compatible cunha conta do Xapón, e só ten a lingua xaponesa, non ten máis idiomas. Dios. E
En vez de custar 50.000 yens, que é o que custa a normal, vai custar... En vez de 70.000, que custa normal, custa 50.000. Exacto, en vez de 70.000, 50.000. O que sería o cambio máis ou menos, aquí está o cambio de dólares, o que traballo eu, pasaría a ser como $333. 320 euros, así rápido. 315, sí, 320. Entón, é un axuste de prezo bastante interesante. Porque saben que senón non venden no Xapón. Claro, en Europa iso non se pode facer, porque en Europa falamos 1 millón de idiomas, afortunadamente. Entón, botemos contas. Temos a Switch, que entendo que verá cos 2 Joy-Cons, Switch 2, e que, aparte, non sei hasta que punto pode ser urxente a tarxeta de memoria. É certo que os xogos agora ocupa máis, por exemplo, creo que o Street Fighter 6, a versión de Switch, ocuparía 50 GB, co cal, tendo en conta que a memoria da consola era 256 GB, pois dache para 5 Street Fighters 4, bueno, porque tamén haberá outra serie de datos que tal. Entón, claro, aí depende de se xogar máis a equilibrismos. Obviamente, se tes xogos pequeniños indie, pois non van pesar 50, pero se tes... porque aparte eu creo que estos xogos, ainda que teñas a tarxeta, vamos ir no mesmo sentido que está pasando, por exemplo, Play 5, que sí, o Final Fantasy VII Rebirth, 2 Blu-rays, pero claro, instalas 90 GB. Isto vai así. Tes aí os CDs porque un é para instalar e outro para que sepas que o compraches ti, pero ler en tempo real non sei se le cousa. Creo que non. Entón iso, porque aí está aquí o debate no chat de que sí, eu estou un pouco na Liga de Marcianitos, depende do número de xogos que metas. E logo, a ver, eu tamén a miña Xbox estou, creo que é de 500, que a series. Bueno, pois, mira, xogo isto. Non xogo, desinstalo, volvo pialo. É cuestión de como xestiones. O sea, non unha compra obligatoria. E logo hai que ver se hai tarxetas por fora que teñan mesmas características que podes usar, porque as SDs presentaron unhas que son oficiais, pero pode que cheguen outras tarxetas con ese tipo de lectura, que non me acordo, non sei que Express, que tamén poden ser válidas e non este no ámbito dos 60 euros, creo que era, non? O que conocían. Sí, non, e chegarán de outras marcas, mas mesmo así va a ser máis caras que as SD normais que temos agora. Entón, o último que sí quedou eu, aparte isto no directo, pasei no directo, estaba como un pouco atordado e realmente non me parei moito a pensalo, porque hoxe vendo máis reposado, sí. Entras na store da Switch e ves os 2 xogos grandes que anunciaron, o Donkey Kong Bonanza e o Mario Kart World. Entón, prezo, que ainda non se poden reservar hasta o 8 de abril na tenda de Nintendo, pon prezo, versión digital do Mario Kart World 79,99. Precio da versión física 89,99. O sexa, 80 en digital, 90 en físico. A Bonanza, o mesmo, baixándolle 10 a cada un. Aquí hai 2 cousas que eu quero parar. A primeira, non sei se é a primeira vez, por lo menos no ámbito Nintendo, no que temos o digital máis barato, sí. Máis barato, e aparte 10 euros, que non é 3, que hai a veces estas cousas que en tal tenda, pois tampouco. O digital máis 10 euros máis barato que o físico. E a cousa é como se traslada logo a outras tendas que non sexan oficiais de Nintendo, porque isto estamos vendo o prezo de Nintendo, pero a miña experiencia en Switch 1 é que un xogo de 60 na tenda digital de Nintendo polo xeral podo topar a 40 e algo en unha serie de establecementos. O sea, normalmente baixar de 10 euros podo. Tamén podo ir ao Corte Inglés e que este 3 euros máis caro. Iso tamén. Estou dando información, non estou dicindo nada. Entón, claro, a miña dúbida agora é que vai pasar co físico nas tendas que non sexan Switch ou oficiais. Porque, claro, o que entendo, non sei se que vai haber un sistema de que che manden o xogo físico desde Nintendo Store, ou o que están anunciando é prezo recomendado de 0 máis caro. Pero bueno, sí que consultei, por exemplo, en Game, que os teñen xa para reservar, e de momento copian os prezos que están na web de Nintendo. Ben, é certo que esta na que acabo de citar, Game, tamén con Switch 1 só é
facer o mesmo a prezos que están en digital da Switch 1. A miña dúbida é, vai haber xogo físico máis baratos que os 79 digitais do Mario Kart World ou os 69 digitais do Donkey Kong? É a dúbida. Eu creo que vamos chegar a unha época de liberalización dos prezos dos xogos, que vai haber máis variabilidade nos prezos dos xogos. En vez de ter un prezo estándar... Nintendo, porque en sí. PlayStation realmente vai en Xbox... Claro. Xa é outro sistema. O sea, quero dicir, sobre todo, a que baixan de precio estas cousas. Sí, non, pero que vai haber... O sea, pues, igual, os xogos da 3DS valían 40 euros. Entón, todo xogo 40 euros. Agora vai haber xogos de 90, xogos de 70, xogos de 60... Vai haber máis variación nos prezos. Pero a mí o feito de que haxa xogos que en físico custen 90 euros pareceme un roubo a man armada. E que aparte, xa o comentou moita xente, pero que claro, está sentando un precedente porque está xa con rumores do GTA 6 que se pode ir a 100 e demais, e que con isto demais. Eu creo que isto ten unha, mira, eu creo que teño unha resposta para isto, por lo menos un razonamento que creo que ten sentido, non digo que sexa certo. Que pregunta Sislax, por que o Mario Kart é de cero máis caro que o Donkey Kong? Eu creo que porque estás pagando o servizo. Porque o Mario Kart vai ser unha aposta a nivel online que non sei se ten Nintendo noutro show a día de hoxe, e creo que vai ser unha aposta a nivel diso. E logo máis alá fai o mesmo que fixo en Switch case todos os xogos eran 60 euros, salvo este que era de todo o mundo, 10 euros máis, os Zelda, había unha serie de xogos, o Smash Bros creo que tamén era outro, hai unha serie de xogos que estaban 10 euros máis caros, que eran como xogos premium. Pois neste caso, é o meu xogo máis vendido de Switch 1, pois a secuela metolle iso. Mais alá de que creo que pode estar justificado porque é un xogo que ten unha serie de gastos para Nintendo que rentabiliza así. Que seguramente pase o que comentamos antes, que vai haber unha serie de DLCs que tamén por aí saque. Pero bueno, o sea, podo entender que ese é un razonamento. O que pasa que no proceso, aquí hai que recordar a evolución. Partimos de Switch, de xogos de 60 ou 70, a que agora estamos en xogos de 80 ou 90. O sea, xa non hubo un intermedio de igualarnos a Play 5, que Play 5 pasou isto, que Play 5 ahora as novidades son 80 físico ou digital, aí non hai diferencia de prezo, pero non houve un momento que dis, vale, pois ahora Switch 2 copiamos os estándares de PlayStation, pois 70 e 80, 70 os que non son así moi alá, e os 80 pois o Mario Kart. No, meteronlle 10 máis ao de Play 5, entón eu creo que isto, xunto a que houve unha total falta de transparencia ou de ganas de comunicar isto no directo, claro, é que en fin, a min non me molesta tanto o precio da consola, porque ao final co bundle podo entenderlo, o sea, estamos indo a unha cousa máis barata que Play 5, obviamente tamén pode que teña menos potencia, ten outras posibilidades, bueno, o precio da consola pode entrar aí, moléstame o tema cando faz o cambio co dólar, pero ben, podría ser, o problema é o dos xogos, porque en canto compres 4 xogos xa che sai máis rentable unha Play 5 se compras os mesmos xogos que hai en Play 5. Isto a conta é así, de rápida. Eu teño unha teoría sobre o prezo da consola en sí, que é que vai acontecer como aconteceu coa 3DS. A 3DS tamén saiu a un prezo desorbitado para a súa época, agora parece irrisorio, e o que fixeron, como non daba vendido ben de saída, foi baixarlle o prezo, e a xente que a comprou de saída dabanlle un engadido. Unha serie de xogos, non? O programa embaixadores, ou así chamaronlle, unha serie de xogos gratis. Eu creo que aquí van facer unha cousa parecida, que van, porque senón non ten xeito, eu creo que daqui a un ano, ou a meses, ou van recuar, e van baixarlle o prezo a consola e meterlle gratis o Welcome Tour. Por lo menos no mercado occidental, porque o mercado xaponés ten a versión Only Japanese, que será que venda moitísimo porque é máis barata. Eu creo que aquí van ter que facer unha reducción de prezo e meter gratis ese xogo para que se venda, porque senón creo que Nintendo vai levar un pau. Ti que controlas máis de Nintendo, lembras que consolas tiveron a liña esta de Platinum, que estamos no comentario de Sony, de liña de prezos máis amables, o sea, serie máis barata de xogos, reedicións máis baratas? Sóname que GameCube? GameCube sí, Wii tamén, Nintendo Selects, DS tamén, 3DS tamén, aínda que só ao principio, despois xa non.
que claro, en Switch sí que como se notan fortes porque están a un ritmo que ou pasa algo raro ou é a consola máis vendida de todos os tempos, entón ainda non baixaron os prezos porque isto ainda vai faltar. Isto, Switch 1 en algún momento eu creo que vai baixar, pero para Nadal ten unha pinta boa que baixe en Switch 1 e mantemos a Switch 2 a este nivel. Logo vemos como saiu a cousa, igual pasa o que diste do caso 3DS e demais. Pero sí que a min, o sea, dame máis medo dos xogos, porque dos xogos sí que ao final acaba afectando tamén máis ao resto de consolas, porque que a Switch custe máis ou menos, de momento está nun prezo competitivo, porque miras as outras opcións, que outra opción teño? Steam Deck, creo que anda ainda un pouco máis cara, por lo menos as que teñen máis capacidade e demais. E logo, bueno, Nintendo tamén vende que temos o Mario Kart World, que temos os xogos de Nintendo, que eso tamén pesa un pouco a nivel de venderlo. A verdade que lle interesen é que non. Pero sí que o prezo dos xogos agardaba un igualar prezos de PlayStation 5. Descoñezo como están os de Xbox en físico, porque como ando xa en Xbox o manexo Game Pass xa non sei. Pero que estás meténdolle un 10 máis. O sea, o que pregunta aquí Marcianitos, o do Zelda. O Zelda ahora mesmo é o Mario Kart World. Eu creo que a cousa é o Mario Kart World. O sea, o caso é do Mario Kart World. Eu a xustificación que lle vexo de por que é máis caro é polo tema do online e que entenden eles polos custos que lles leva, vai por aí. E máis. No, pero Nintendo é que facía rebaixas ata ahora. Preguntábache porque claro, en GameCube entendo, fago rebaixas porque non estou vendendo. Pero en Wii non é o caso, a non ser que fose, como falamos antes de Reggie, que fose presión de Reggie, en plan, no, queremos seguir vendendo, e fose unha cousa máis imposta desde mercado occidental, neste caso Estados Unidos, e non se mueven, que sempre non teño como claro unha figura de Nintendo of Europe realmente. Igual que con Sega tiña claro nos 90, aquí non teño nada. A ver, é que tamén na Switch, se de repente ven que o Mario Kart 8 continúa estando entre os xogos máis vendidos, anos despois, para que vamos baixar de prezo este xogo se segue vendendo? No, pero se foi o xogo anunciado, creo que non neste Nadal, no Nadal anterior. Era o xogo que decían, pídete o Mario Kart. Cando ainda non tiñan o pase de circuito. Bueno, o sea, foi un ano anunciado Mario Kart, cando xa leva 4 anos na Switch e ainda non tiñan o pase de temporada, compra Mario Kart. O sea, vende. Mentres venda non va a facer nada. O que hai que facer é non comprar de saída. Eu personalmente non vexo motivos a mí para actualizar a Switch no futuro inmediato. Porque para xogar o Bonanza ou o novo Mario Kart non me compensa para unha Switch nova. E a Switch bella aínda vai ter moitos xogos no futuro inmediato. Sí, o sea, aquí un pouco para a xente da Switch que non este noutros sistemas ou plataformas e que ir a seguir o carro, pois quero xogar o Elden Ring ou quero meterme cos Street Fighter ou os Final Fantasy ou demais, non van chegar a Switch xa de ninguna maneira. O sea, o Cyberpunk non vai haber o porte milagreiro que houve do Witcher 3, o sea, pero claro, encima están falando de irte a Switch 2 para xogar xogos que noutras plataformas estaban fai 5 anos, tamén é como é. É que a min está me botando. Nintendo, ata agora tiña na Switch para todo. A partir de agora xa estou, o sea, xa comecei un pouco, pero os xogos que non sexan exclusivos de Nintendo, compraros en Steam, que están máis baratos en xeral todos, non pagas a taxa extra por ser na Switch, e quedanche aí, o día de mañá comprar un Steam Deck, Logo, eu aquí hai unha posición que eu creo que nesto choco un pouco con Farun a nivel de preferencias. Obviamente, calquera das cousas son válidas. A nivel de rigor gráfico, eu creo que a Switch 2 tampouco está para xente que busque un rigor super gráfico potente, ray tracing e cousas destas, senón que, pois, esos xogos que tal. O Mario Kart, a nivel artístico, non ten, para mí non ten que meter aquí máis reflexo e tal, ten que ser un xogo funcional, todo o mundo aberto xa tira máis. Entón, tamén está feito para públicos que seguramente disfrutan ou non lle dan tanta importancia a parte visual que acompañe máis, senón que a parte xogable este pulida e demais. Entón, eu entendo que tampouco tamén non ten por ser unha máquina super potente, pero sí que está ben que teña outros xogos que están saindo noutras plataformas e poda collelas aí que son interesantes, como son o Elden Ring ou
o mundo de xogos de loita con gráficos en 3D que agora mesmo non estaban posibles en Switch, porque hai un port do Mortal Kombat 11 que, bueno, iba e xa ben, pero en fin. Entón, que a min sí que me deixou, estaba máis ou menos convencido de pillar a consola, pero a mí o que me bota non é o precio da consola, é o dos xogos. Entón, claro, aquí no camiño hai dúas cousas, porque haberá xente que diga, bueno, pois vendo a Switch paso a Switch 2, pero tes cousas como, que non me vai o Doom Eternal, que non me vai tal xogo que teño, e que isto non é tontería, porque eu que a Play 4 ao final acabei non facendo, non vendín, pero bueno, cedín aí a familia. Con Switch 2 pues podía pasar o mesmo caso, pero que igual eu pode ser que pillar a Switch 2 só para xogar pues pillarme a Switch 2 por se me fose pillar outra Switch porque a quero para outra cousa. Entón pillo a Switch 2 con Mario Kart World xa co bundle e igual non ningún xogo máis. É o único que me podo chegar a plantear que pillas por un xogo. Bueno, non sei. É por ter outra Switch de paso, por se eso para festas ou cosiñas así de máis, pero bueno, isto sei que un pouco bizarra esta explicación que acabo de dar, que eu entendo que non está de todo o racional que podría. Eu que ata que me saquen un novo Pokémon exclusivo de Switch 2 que é o que me pode a min dicir, vale, este xogo sí que non podo xogar de ninguna outra maneira, quero xogalo. Pero xogaste Escarlata? Pero, o sea, puxeron melloras para os vellos, pero bueno. pero non máis Escarlata xogaste, lo digo, non, perdón. Sí, xoguei. Vale, non sabía. Tardei anos, pero xoguei. Finalmente. Agora estou correcto da Pokédex esta de tentar conseguirlos todos no Pokémon Home e tal. Si Miyamoto xa vende camiño. O caso, ata que saquen un novo xogo de Pokémon, que ainda vai tardar, pois, porque o seguinte que vai sair, o Legends ZA, vai ser cross-gen, vai sair na Switch con melloras para Switch 2. O seguinte, ata dentro de 2 anos ou así, non conto con el. Entón, ata dentro de 2 anos ou así, non conto con nin pensar en operar Switch 2. Eu falarás aquí no grupo familiar a ver, logo a ver como tamén o tema de abastecemento e demais, que igual eu gustaríame que lle rascase a Nintendo un pouquiño a ver se cambia alguna cousa. Se me dis que entres nunha dinámica que teño este precio de saída e logo me ir baixando, ben, estou un pouco esperando a ver que pasa cas tendas físicas, porque se me dis que tes os xogos a 70 de lanzamento, estou facendo o mesmo cálculo, exemplo, WarioWare sai, que isto pasou, WarioWare, día de saída está a 59 euros na digital, 62 no Corte Inglés, 40 e pico en varias tendas ou supermercados grandes, 40 e pico, xogo así entre 45 e 48 total. Se facemos isto, que está a 79 en digital, está en 65, 66 de saída, bueno, pois é o que saen lanzamentos de Play 5 ou incluso de Play 4, por exemplo. Hai que ver como pasa. É o único onde agora mismo agarrarme, pero claro, isto hasta que non se vexa non tal. En fin, vamos a ler cousas que dixeron por Blue Sky, porque senón vamos a estar aquí que van vir os servicios xurídicos, como dixo Sema. Temos que resolver a predicción, por certo, que non se me olvide, que temos gañado da predicción e aparte ben gañado, que con tres acertos de vantaxe co resto. Dinos no Blue Sky, Carlos Cés, que para min os mellores anuncios de xogos foron os que vou xogar en PC. Deltarune, 3-4 e Silksong. E logo Ithilding, creo que dixen ben, decepcionante, o prezo da consola é un pouco máis alto do agardado, o dos xogos non ten sentido e, aínda por riba, ningún anuncio de exclusivos me comezou como para mercala este ano. Os third parties xa os podo xogar moitos deles hoxe mesmo en PC ou Steam Deck. E polo Instagram dos comentarios tamén que nos di e leo un que parece o directo anticonsumidor. Un directo anticonsumidor. Eu volvo ao mesmo, eu creo que o directo estivo ben, o problema foi o de despois do directo. Sí. O problema foi que non se hizo no directo. E Jesus Christ dinos Jesus Christ, o propio Jesus Christ en persona. Sí, con YISUS. Dinos, eses xogos moi caros e sobre todo tendo en conta que apenas baixan. E que estamos con esa sensación co que nos dixe a Switch. Sí, o xogo de Nintendo non baixa.
Os third party sí, mas o Nintendo non baixa. No. Queres darle, veña, po un último xogo nos de adiviñar o xogo? Para despedir rápido. Ti tes o xogo claro? Non. Vale, pois pero queres doulle eu teño un claro. Vale. Dai aí. Espérate. Teño 20 preguntas, non? Sí. Espérate, vou subir aquí a música para deixar sordos a todo o mundo. Bueno, creo que está ben. Cando queiras. Vou buscar os datos do xogo, que igual non mo sei. Ahora cando faz as preguntas, John. Sí. Home, primeiro espero sabelas, sin mirar. Sí. É un xogo 2D. É un xogo 2D, refíreste a gráficos, non? Non, é 3D. Vale. Si, non me refiro a 3D estereoscópico, refiro a que Primeira persoa que pregunta iso. É un xogo en primeira persoa? Non é un xogo en primeira persoa. Vale, en segunda persoa tampouco creo, entón vai ser en terceira. É un xogo multiplataforma. É un xogo multiplataforma. Vale. En terceira persoa. É un xogo que está disponible na Nintendo Switch. Non está disponible na Nintendo Switch. Vale. Sabes con que arrancamos normalmente preguntas, digo por se queres tirar agora diso. Cara pregunta con carga normalmente. Antes de tal ano ou despois de tal ano? Sí, Normalmente sí, é lo que te iba a preguntar. É anterior ao 2010. É anterior ao 2010. Ben, estás falando de xogo retro. Ben, e xogo retro que non está... 3D. Xogo retro multiplataforma, 3D... Bueno, retro. Sí. É un xogo que saiu para PlayStation 1. Non saiu en PlayStation 1. Ben. En PlayStation 2? O chat tamén pode xogar. Saiu en PlayStation 2. Ben, estamos falando de un xogo multiplataforma de PlayStation 2. Entendo que tamén saiu en Xbox e quizá en GameCube. Está sen fatal este xogo, Podedes axudar o chat se queredes. É un xogo de plataformas. Non é un xogo de plataformas. É un RPG. Non é un RPG. Para un sempre que se axuda. Bueno, é 3D en certa maneira, sí, claro. Play 2... Saiu en GameCube. Saiu en GameCube, sí. Vale. É de loita. É de loita. É o Soul Calibur 2. É o Soul Calibur 2. Vale. Ben. Bueno, nada, ti non tes xogo, non? Non teño. Pues rematamos aquí, tamén son horas. Mira, e Sislax tamén sabía tal. Bueno, estaba hoxe así ben traído. Próximamente tamén podes dicir igual o de Switch 2, Soul Calibur 2, que tamén saiu en arcade e tamén logo tivo versión digital en Xbox 360, seguinte xeración. Así que en arcade e tamén o resto de Sotomayor, non só en arcade. Eso é correcto tamén. Bueno, chegados a este punto, vamos ca sintonía de fin de podcast, que hoxe foi long play. Pois nada, graciñas a toda a xente que estiveches hoxe no directo. Foi denso, espero que máis ou menos resumíramos un pouquiño todas as cousas que pasaron. E a xente que nos vichedes en YouTube e Spotify, ou escoitachedes no podcast en iVoox e resto de plataforma podcasting, pois agardo que vos enterades un pouquiño do directo, se non podedes ver. Se queredes velos ou non o vistes, tedelos tamén cos nosos comentarios na canle de YouTube de Recuncho Gamer, e tamén vos quedará o link na descripción deste podcast.
Nada máis, mañá, lembrade, bueno, desde mañá pasado no en Carballo está Atlantic Games Conference, andaremos por ali. Tiñamos un anuncio, claro, hai unha cousa que podíamos anunciar o 1 de abril, pero queda raro. Pero bueno, vamos a deixar aí caer de que é posible que saíamos algún Nintendo Direct non moi tarde. No, bueno, que andamos en proceso aí de montar un videoshow. Desde aquí podemos ler próximamente, cando tengamos máis datos, pois xa os mostremos. Recuncho Gamer metes aos videoshows. Isto é unha novidade, non falamos de videoshows. Ahora vamos. Próximo directo, efectivamente, como di por aquí, Marcenitos, o luns. A semana que ven, en principio, se non pasa nada, tamén manteremos xa esa franxa de 9 a 10, que sempre vai haber directo de luns a xoves. Bueno, salvo os martes. Martes que ven, andamos en proceso de produción, que non vos dixen os compadres de Recuncho, de tema de inteligencia artificial, que se falou aquí hai uns días, e vamos a ver se nos dá para montar un debate medianamente equilibrado, tamén co impacto, sobre todo IA xerativa, o impacto na industria do videoshow. Pero bueno, se non é esta semana, será en breves, así que tamén atentos en @recunchogamer, e tamén graciñas á xente de xabarín.gal, que estivemos, hoxe pechamos temporada do Xogando en Galego, a súa segunda vida. Constame que están contentos co que se foi movendo alguna cousiña. Hoxe tedes aí disponible o último capítulo. Se non o bichedes a serie Xogando en Galego na plataforma da Galega, tedelo en redes sociais de xabarín.gal. Que se está falando pouco de que eu técnicamente sou un debuxo animado do Xabarín. Estou a altura de Shin-chan e Son Goku. Está, Shin-chan, Son Goku e o a mí. De estatura vai Shin-chan. No, fagamos chistes tipo Pablo Motos. Non fagamos chistes tipo Pablo Motos. No. Bueno, pois iso, que tamén graciñas ao equipo de Xabarín, tamén pola acollida, e tamén que estivo cómodo e bonito traballar. Aparte, esto comentarino, porque antes lanzaron aí Xabarín.gal, o sea, a plataforma de Xabarín é máis barato que unha Switch. Estiveron aí en redes, pum. Non, me tan pequerecho non é. Nada máis, vémonos en breves. Por certo, se alguén, que isto teño entradas para Retro Barcelona, que falaremos tamén resumo diso, pero vai John Romero. Sabes quen é John Romero, non? Que tocayo teu. O dos zombies, non? Dixe mal o nome, non é o do Doom. Bueno, vai o do Doom. Se non se chama John Romero, o do Doom. Sí, non? Sí. Ahora faz John Romero, xame, que me andas aí, tío. Sí, é John Romero, que me encanta. John Romero. Sí, pues o Plants sí. A ver se poñemos a xogar o Sonic. Buah, molaba moitísimo. Contra Facu e Maldonado. Esto xe falaremos outro día. Veña, ahora, chao. Adiós. Chao.